Vamos a seguir apoyando as personas que máis o necesitan para que podan acceder a un posto de traballo. E con esta finalidade vimos de eh, decidir a resolución das axudas para que eh, moitos concellos galegos podan contratar a persoas que viñan percibindo a renta e integración social de Galicia e que acaban de atopar un emprego. En total, Haberá 895 personas que viñan percibindo risga e que agora serán traballadoras no ámbito da administración local. 191 concellos que se beneficiarán con estos 895 novos empregos e un investimento por parte da xunta de 7,6 millóns de euros. Con respecto ao ano anterior, o importe medio da axuda por traballador se eleva a un, se eleva a un, un 4%, e lle corresponderá a cada traballador un importe de 8.750 euros.